A mellora da rede de abastecemento de auga da Pobra require un investimento de 9 millóns de euros, cantidade dificilmente asumible polas arcas municipais. Por esta razón, o alcalde pobrense vende trasladar unha solicitude á Xunta de Galicia pedindo a súa colaboración tanto no que respecta a medios técnicos como materiais para a posta a punto dunha rede obsoleta e con numerosas deficiencias. Entonces, bueno, a reunión era para ver as posibilidades que hai de renovar non xa de renovar o que son as tres etapas que hai, o sea, tres etapas aquí no Concello, non? Que serían a de Roupión, a de Cadreche e a de Vilas. Porque en Vilas tamén temos un problema importante, en Vilas non hai etapa, pero temos un problema importante pois co aluminio. Entonces, si necesitaríamos unha etapa de membranas, ademais, o cal, bueno, encarece moito a construción destas etapas. En concreto, sería unha inversión aproximada de 9 millóns de euros. Evidentemente, o Concello non pode facer frente a unha inversión deste tipo. A etapa principal ten 60 anos de antigüidade, polo que non ten capacidade para asumir a demanda actual, nin cumpre coa normativa vixente. O problema que temos é que as etapas están moi anticuadas. A principal etapa, por exemplo, que é a de Roupión, ten xa máis de 60 anos. É verdade que non cumpre, digamos, as condicións que debera cumprir xa unha etapa que realmente estea ao día no seu traballo. O sea, agora mesmo os parámetros que nos salen nas analíticas, pois sempre están sustiñas. Non quere decir que a agua que se consuma non sea de calidade, pero sí que cada vez é máis difícil asustarse a eses parámetros de calidade. O alcalde trasladou tamén aos responsables de Medio Ambiente a necesidade de acometer unha reparación urxente no vertedoiro de Moldes, compartido co Concello de Ribeira tras os últimos desprendementos. A pesar de que a Xunta comunicoulle que non asumirá o financiamento directo das actuacións, si adquiriu o compromiso de colaborar co asesoramento e supervisión dos traballos.